Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de xoves, día 16 do mes de xullo, día do Carmen, e precisamente hoxe hai as festas do Carmen en Rodís. De eso vimos a falar na radio e na televisión municipal de Cerceda, pero tamén das festas do Carmen en Cerceda esta vindeira fin de semana, e lembren que vai a coincidir o domingo de festas coa final de o Mundial, donde España vai a estar. Esa pantalla no campo da feira é algo do que, evidentemente, tanto Comisión como o Concello vai a poñer. Falaremos da festa do Cochiño tamén, das axudas á natalidade e de que Cerceda vai a impulsar novas actuacións de mellora en vías públicas, beirarrúas e sinalizacións. Lembramos que todo este mes teñen de plazo para anotarse as actividades culturais e deportivas da ITV de Maquinaria Agrícola, que estará a finais deste mes na Silva, e tamén falaremos do uso de maquinaria agrícola e forestal que se restrinxe entre as 12 e as 6 da tarde por risco de incendio. En canto aos deportes, falaremos de salvamento do Club de Natación Cerceda, que está competindo, esta fin de semana competiu, e saberemos como foron os resultados nese campeonato en galego. Pecharemos co tempo, donde as previsións para mañán venres son das que entra xa un anticiclón e de novo vai a chegar o sol e a subida das temperaturas. Como decíamos ao principio, hoxe xoves, os que nos sigan no informativo están a tempo a chegarse ás festas do Carmen en Rodís, porque hoxe, día do Carmen, este xoves en Rodís celebran as súas festas na honra Virxen do Carmen. Tivo lugar a misa precisamente na honra Virxen do Carmen. A saída actuou o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda, e na sesión Vermú, os que nos sigan no informativo do mediodía están a tempo de disfrutar da sesión Vermú coa Orquesta Solara de Vigo, que se encargará esta noite tamén de facer a orquesta ou facer a verbena. A Orquesta Solara de Vigo estará esta noite tamén na verbena, así que xa saben, hoxe teñen cita en Rodís, cas Virxen do Carmen de Rodís, donde rematará esta noite coa verbena. Esta fin de semana tamén son as festas do Carmen en Cerceda, na parroquia de Cerceda. Comenzan xa mañán venres, pasado mañán sábado e o domingo 19 de xullo. Unhas festas que poden ver o colofón do domingo con esa pantalla que tanto o Concello de Cerceda como a Comisión de Festas vai a facer sitio para que todo o mundo poda ver a final do Campeonato do Mundo e celebrar a posible, casi posible, moi posible victoria de España de novo nun Mundial. Pero deso hai que esperar para o domingo. Antes, as festas do Carmen de Cerceda xa comenzan este venres 17 con dianas e alboradas. Aún hai misa na honra Virxen de Fátima e ás 2:30 sesión Vermú. Pola noite do venres hai verbena co grupo Bomba e disco móvil impacto co DJ Nian Boy. O sábado, este sábado que ven, hai dianas e alboradas e pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. A 1 da tarde, misa na honra Virxen do Carmen, e ás 2:30 do sábado, sesión Vermú, e a partir das 6, pasarrúas coa charanga Bebe Mais. O sábado ás 11, verbena coa orquesta Finisterre e disco móvil impacto co DJ Cotelo. Chega o domingo, haberá pola mañán dianas e alboradas, pasarrúas co grupo San Martiño de Cerceda e a unha misa na honra ao Santísimo Sacramento. O domingo pola tarde, a partir das 2:30, sesión Vermú co grupo de Vicio. E a partir das 4 será o Día do Neno con actividades para os máis pequenos, hinchables, etc., no campo da feira. E chega a clave, a partir das 9 da noite, cando se celebre a final de fútbol, do Mundial de Fútbol, que sepan que habrá unha pantalla para poder disfrutar desa
dese partido. Pararase o que é a festa para que poda verse o partido e o remate continuará a verbena, a tirada de fogos, estará na verbena o grupo de vicio e fogos de artificio. Todo elo impulsado polo Concello de Cerceda para que calquera veciño do Concello se achegue a disfrutar da festa do fútbol na final e, ademais, evidentemente, rematalo con as festas do Carmen en Cerceda. Isto será, lembren, as festas do Carmen de Cerceda esta fin de semana que irán acompañadas da final do Mundial de Fútbol. A ver, Josito, en vista de que España chegou á final do Mundial e que iso é un momento histórico, hai xente en Cerceda que, como ben sabes, está pedindo unha pantalla para o domingo ás 9 da noite poder presenciar en común fraternidade a final do Mundial, que veremos se contra Argentina ou contra Inglaterra. Entonces a cuestión aí era tratar de combinar da mellor maneira posible que a verbena e que as festas de Cerceda. Que te nos dís? Claro, pola verbena non hai problema, que a verbena ponse para o final do partido para celebrar que vai ganar España, porque vai ganar España. Esperemos que así sexa. Eu creo que a pantalla que está ben. Mais temas, agora falamos da festa do Cochiño. O sábado 25 de xullo, a finais deste mes, se celebra a edición número 28 da festa do Cochiño no Acevedo. Durante todo o día actuará a Charanga Santa Compaña e o grupo Faíscas da Pontraga. A partir das 2, degustación do churrasco, cochiño, polvo e produtos da cociña galega. O custo da ración é de 15 euros. Estes tickets están á venta de xeito anticipado ata o día 21 de xullo no viveiro de empresas no Acevedo en Cerceda de 9 da mañán a 9 da noite. Aí poden acadar eses tickets que dan dereito ademais a lugar baixo carpa. A selección da parcela para todos aqueles interesados vai a ser o xoves que ven día 23 de xullo a partir das 5 da tarde. Lembren que tamén haberá hinchables gratis para a cativada de 3:30 a 7 e a partir das 8 a actuación das orquestas Los Satélites e París de Noia. Cambiamos de tema para falarlles das axudas á natalidade porque o Concello de Cerceda outorga esta subvención, esta bolsa, esta axuda para a natalidade con un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción dende o pasado ano, dende o, en este caso, vai a aquelas persoas que, insistimos, tiveran un neno ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Nesa franxa de tempo, todos aqueles que queiran poden solicitar esa subvención. Rematará o plazo para facelo o 30 de novembro. Poden solicitar esta axuda no rexistro na planta baixa da Casa do Concello ou a través da sede electrónica. Tamén atoparán aí as bases de estas axudas, que son de 300 euros. Falamos agora de actuacións en obras, porque o Concello de Cerceda vai a impulsar novas actuacións en melloras de vías públicas, beirarrúas e sinalización. O Concello de Cerceda impulsará novas actuacións de melloras, tanto en vías públicas como en beirarrúas ou en sinalización. Vai a ser durante o segundo semestre deste ano 2026. O Concello continúa avanzando no seu compromiso coa mellora dos espacios públicos e da seguridade viaria mediante a posta en marcha dun novo conxunto de actuacións que se van a desenvolver ao longo do segundo trimestre, ou mellor dito, do segundo semestre deste ano 2026 en distintos puntos do Concello. Entre os traballos previstos destaca unha nova campaña de renovación da sinalización horizontal, a que se destinarán 15.000 euros co obxectivo de reforzar a seguridade da circulación tanto de vehículos como de peóns. Os traballos darán comenzo durante o mes de agosto e incluirán o pintado de pasos de peóns, plazas de estacionamento para persoas con mobilidade reducida, etc. Ademais, o propio alcalde de Cerceda insiste en que levan tempo pois facendo un esforzo por investir creando novas infraestructuras, pero tamén é importante facer fincapé no mantemento do que xa existe. Cuestión de pintado dos viais urbanos, en este caso tamén mellora
de pequenos detalles que significan moito no día a día e que, en este caso, o Concello pretende darlle un lavado de cara con cargo ao orzamento 2026, que neste intre vai a potenciar tamén non só a seguridade, sino tamén a imaxe do Concello de Cerceda. Mais temas, agora lembrámosles que durante todo este mes de xullo é o plazo que teñen para anotarse as actividades deportivas e culturais que o Concello de Cerceda promove ao longo da próxima temporada, dende o mes de outubro deste ano ata o mes de maio xuño do ano que ven. Poden inscribirse no rexistro do Concello polas mañáns de 9 a 2 presencialmente na planta baixa ou, se queren, a través da sede electrónica. E recordamosles tamén que se vostede está pendente de pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, unha unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola se vai a desplazar a Silva dende o día 27 ao día 31 deste mes de xullo no campo da Feira das Nenas. Se queren solicitar cita previa poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa página web sicitv.com no apartado de cita previa. Por outra parte, con motivo do risco de incendio, a Consellería de Medio Rural publicou no Diario Oficial de Galicia unha nova orden que regula o uso de maquinaria agrícola e forestal durante o período de alto risco de incendios comprendido entre 1 de xullo e o 30 de setembro. A normativa que desenrola a legislación autonómica estatal vixente busca compatibilizar a continuidade dos traballos no campo coa máxima prevención frente aos lumes, especialmente en horas centrais do día e cando o índice de risco pois é moi alto o extremo. A principal novedade da orden é que permite manter as actividades agrícolas, silvícolas e preventivas que requiran emprego de maquinaria en terreos forestais e nas súas zonas de influencia, sempre que se cumplan unha serie de medidas de seguridade recollidas tamén na actualización da Pladiga 2026. As zonas de influencia forestal, segundo a Lei de Prevención de Incendios de Galicia, que son aquelas ubicadas a menos de 400 metros de un terreo forestal, con excepción do solo de núcleo rural e urbano, así cando os traballos se realicen entre as 12 do mediodía e as 6 da tarde, será obligatorio contar con unha persoa que actúa como observadora e que poda alertar de inmediato os servicios de emerxencias a través do 085, do 112 ou da aplicación móvil Alumbre, no caso de detectar un conato. Ademais, a maquinaria deberá estar acompañada de un depósito de agua de polo menos 400 litros, un extintor de espuma con base de agua de 6 kilos, 2 batelumes e unha mochila extintora con unha capacidade mínima de 15 litros. Lembren que nos últimos 10 anos se contabilizaron 411 incendios forestais provocados polo uso de maquinaria, dos que cerca de 60% tiveron lugar precisamente na franxa horaria comprendida entre o mediodía e as 6 da tarde. Dende o medio rural subrayan que a finalidade da nova orden non é prohibir o uso da maquinaria, sino establecer condicións que permitan desenrolar a actividade con maiores garantías de seguridade, tanto para os profesionais como para o seu entorno. Pois hoxe nos deportes imos a falarlles de salvamento deportivo, acuático, falamos do Clube Natación Cerceda, que lembren, ademais de adestrar todo o ano, de fomentar o deporte, tamén compiten. Este pasado fin de semana o Clube Natación Cerceda participou no Campeonato Galego de Salvamento e Socorrismo en Aguas Abertas, que se celebrou na praia do Orzán, na Coruña, e competiron nas categorías infantil e na categoría absoluta. Hai que destacar o excelente papel dos nosos deportistas, especialmente destacar, por exemplo, a nivel individual, a Lucía Selles, que conseguiu a medalla de prata na proba de bandeiras infantil, nunha final moi emocionante que tivo que repetirse debido a un empate. Ademais, o equipo infantil acadou grandes resultados. Tiveron prata en bandeiras a cargo de Lucía Selles a nivel individual, pero por equipos quedaron cuartas no posto de rescate con tubo, cuarto posto en rescate con tubo, un sétimo posto en relevo con tabla e un cuarto posto no relevo sprint. A nivel individual, Lucía Selles obtivo unha medalla de plata e tamén participaron facendo un gran papel Nayara Iglesias, Lía Montes, Adriana Lozano,
Martina Otero e Candela Lozano. Na categoría absoluta, os nosos deportistas competiron fronte a un elevado nivel, con numerosos participantes de toda Galicia, no ámbito nacional e internacional, seguindo tamén destacadas clasificacións. Entre elas obtiveron un 10º posto en rescate con tabla e un 21º posto en carreira con esquí. Na categoría absoluta participaron Damián Cotelo e Cristóbal Pensado. Por lo tanto, felicitamos a todos os deportistas do Clube Natación Cerceda que, como decimos, levan o nome de Cerceda competindo por toda Galicia nun campeonato galego e, ademais, insistimos, con moi bons resultados. Noraboa. Pois mañán, venres, Galicia vai a continuar con certa inestabilidade atmosférica, pero o ceo vai a estar parcialmente nubrado, pero con máis claros a medida que avance o día. En canto ás temperaturas, as mínimas non terán cambios significativos, mentras que as máximas xa irán ascendendo. E o vento vai a soplar frouxo de componente norte, moderado entre Fisterra e Silleiro a partir do mediodía. Co tempo rematamos, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.